Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. E comezamos esta segunda parte deste Verán Verán dende Sanxenxo, deste club náutico. Antes de nada, lembrándoles, como sempre, o noso Facebook, tomemos a nota, facebook.com/programa Verán Verán. E agora sí, comezamos falando de ambiente festivo, de festa, que gusta moito nesta casa. Ou mellor dito, do que din moitos que é a mellor festa do verán no Barbanza. Estámonos a referir á festa hortera, que non se quixo perder a nosa compañeira Fátima Mella. Que tal, Silvana? Que tal na casa? Mira de que ambientazo hai hoxe aquí en Porto do Son. Se queren vir á festa hortera, teñen que remexer ben fondo no armario para non chamar a atención entre tanta cor. Canto máis nos poñamos en riba, mellor. Desfrutade connosco desta festa hortera de Porto do Son. Que comece! Eu pensei que era para rapaces, pero aquí para todas as idades. Esto é para todos, sí. Esto é para todas as idades. Nos viñemos a propósito a esta festa, é a primeira vez. Vimos nos telediarios a festa hortera e la fomos, bueno, como niños, aquí metidos por culpa do móvil, si non xa de cabeza, Estamos aquí os pais, mira. Isto me ven, Sí. é moi suave. É máis mellor que estar na casa, ¿no? sensación, sí, como nun baño, pero un spa. De que vides disfrazado, que vides vos Le hundí 3 veces en la espuma. Non podía faltar porque vimos toda a familia a desfrutar da fin de semana e a pasarlo moi ben. Ahora na espuma e despois vamos a vestirnos de horteras, que é o que toca. Canto máis brillo, canto máis combinación de color, canto máis... ¡Qué susto me diste! Yo que iba tan puesta, hija de mi vida. No me digas que vienes puesta. Viene puesta desde el mediodía, que no para de ponerse. O sea, se pone de todo esta niña. Escoitade, porque outra cousa na casa non tiñades, No, isto foi o máis normal que encontramos. Quero dicir, recatadiño de todo. Eu teño tipiño, moito gimnasio, moito traballo, gimnasio para arriba, corro para baixo, así estou descarallado. Pero bueno, é o que hai. Canal Rías Baixas, un pico. Somos Bimans, son Javi, son Pedro, bueno, cantamos, facemos dúos y pecos. Háblame de ti. Este es un pouco de ritmo, ¿no? Levamos tempo sin ensayar. Háblame de ti, de la soledad. Si has hablado con ella o te cae. Voume desmayar se os vexo. Háblame de ti. Hai de todo, aparte de festa, ahora empezará o chupinazo, entrou un pouco de carreira de tacóns, fotocol aquí no Taíta, pleivas na plaza, festa, hasta que o corpo aguante. Hai que ter glamour igualmente. Si comprendes que el amor es todo, si me acompañas cuando yo estoy solo, si me sonríes cuando vengo a verte, si comprendes que eres tú mi gente. Los pecos, los hermanos.
pecos. Ai, sodes os pecos! Pero xa antes xa falei cuns pecos. Cantos pecos hai? 2. Pero estades repetidos hoxe. No, nosotros somos los originales. Ah, nosotros eran copia. Estamos en la gira hoy. Estamos encantados de vir a Porto do Son, porque facía anos que nos estaban chamando para vir a esta gran festa. Encontramos un momento, un minuto para vir, e estamos encantados, co apoio de todo o mundo, encantados. Bueno, pues Silvana, en que mellor compañía que cos pecos orixinais aquí en Porto do Son, na Festa Hortera. Despídome ata o ano que ven, que vaya moi ben. Adeus. Cantamos unha, cáncale. Te vaya rianxeira, que te vas a marea. A Festa Hortera, a mellor festa que hai no Barbanza, a mellor festa do verán. Se o queredes pasar ben, a Festa Hortera de Porto do Son. Bueno, pois aí deixamos a nosa compañeira Fátima en moi boa compañía deses pecos orixinais e cun ambientazo que se respirou nesa Festa Hortera de Porto do Son. Nos continuamos agora falando de máis asuntos, imos a falar dunha paraxe sen igual que hai nas Rías Baixas. Estámonos a referir ás Illas Cíes. E de seguido, na seguinte reportaxe, os nosos compañeiros de Localia Vigo vannos a decir por que as Illas Cíes é un lugar que hai que visitar sí ou sí. Agosto, mes vacacional por excelencia, y aquí en Vigo donde más se deja notar es en los barcos que salen cada día hacia las Islas Cíes, llenos hasta la bandera de turistas. Largas colas para embarcarse rumbo a las Islas Cíes, una imagen ya habitual cada verano. No es de extrañar que sus playas y sus senderos se llenen de turistas que llegan de todos los puntos de España y también del extranjero. Vilanova y la Geltrú y la Franca del Penedès, de Barcelona. Venimos de Ibi, de un pueblecito de Alicante. De La Mancha. Argentinas. De La Rioja. De Barcelona. De Barcelona venimos. Un reclamo turístico que cada verano ofrece a sus visitantes muchas maneras para desconectar. Sus rutas de senderismo, faros y acantilados o sus playas paradisíacas como el conocidísimo Arenal de Rodas. Un encanto que hace a muchos repetir visita y a otros tantos estrenarse cada año. La primera vez que visitamos las Islas Cíes y Galicia. Genial, nos vamos encantados. Yo no las conocía, o sea, nos dijo él de venir y lo busqué por Google y dije, hostia, qué chulo. Sí, la primera. Es la primera vez que visitamos Galicia y nos está encantando. Cada vez son más los que conocen de la existencia de estas islas únicas que aspiran a convertirse en patrimonio de la humanidad. Pero, ¿qué es lo que les atrae a ellos? Es una reserva natural por excelencia y tiene que venir todo el mundo. Aquel que no venga a España y no visite Cíes, no vino a España. Nos la recomendaron, estuvimos mirando por internet y pues decidimos venir. Vamos a pasar el día, volvemos a las 7:30. Bueno, porque supuestamente son famosas, ¿no? Y es un punto de encuentro de los turistas. Vamos a pasar el día, nos hemos traído la comidita y en plan tranquilito. Vamos a disfrutar 3 días aquí de las islas, a andar, a playas, a descansar un poquito, a disfrutar. Y ya aprovechamos, ya que hemos estado aquí las vacaciones, ¿cómo no visitar las Islas Cíes? Hombre, por supuesto, y volveremos. Engancha, Galicia engancha. Ya saben, Galicia engancha y las Islas Cíes también. Grazas aos nosos compañeros de Localia Vigo, gracias a nosa compañeira Talía por achegarnos esta reportaxe onde nos queda moi claro que unha visita imprescindible se veñen as Rías Baixas e visitar esas Illas Cíes, ou igual que outra visita imprescindible é o seguinte compañeiro que imos a ter na seguinte entrevista. Abrimos a nosa segunda entrevista dende este náutico de Sanxenxo falando agora de Martín Codas, das súas adegas e de todas as actividades que temos para realizar e para gozar ao longo deste verán. Para isto xa estamos na compañía de María Garrido, directora de marketing destas adegas Martín Codas. María, moi boa tarde. Boa tarde. Bueno, como está marchando o verán para as adegas Martín Codas? Con moita actividade, como sempre, non? Moitísima actividade, unha época na que temos a sorte de estar nun lugar privilexiado. Sempre dicimos que temos a sorte de haber nacido onde outros veñen a inspirarse, non? E como vos fillos do Atlántico disfrutamos moito do entorno e tamén de toda a xente que ven a disfrutar dese entorno, entón, pois, intentamos que unha das actividades que poidan realizar nesta comarca pois seña algo vinculado a nosa bodega. No pasado programa falamos moito da festa do Albariño, despois na seguinte parte veremos esa reportaxe tamén desta festa en Cambados.
Contanos un poquinho, María, como marchou para Martín Codas esta festa do Albariño e como a vivides vos tamén, non? Como adega participante. Bueno, para nós é moi importante porque pensa que nós somos unha cooperativa, polo tanto, a maior parte dos nosos socios, somos máis de 350 familias, pois vivimos na comarca, non? Entón, é unha festa na que xa non é a festa do Albariño, senón que é tamén a festa das familias, non? Do Albariño. Entón, pois nos stand, pois quedan unhas familias con outros, ou a cuestión das peñas, de xuntarse xente que facía moito tempo que non se vía, etcétera, etcétera. Entón, pois bueno, é un momento moi festivo, un momento tamén de poder amosar distintos viños que elaboramos na bodega ao público, non? Porque moitas veces sí que se coñecen por Martín Codax ou por Marieta, pero non coñecen o Lías ou o Organistrum. Entón, pois hai como dous momentos moi distintos na festa, que o viño pola tarde, que é ese momento de pasar caseta por caseta, descubrir novos viños, novas elaboracións, novas bodegas, e outro moi distinto pola tarde, pola tarde-noite, que xa é festa, entre amigos, disfrutar, os concertos, etcétera, etcétera. Aí xa vas a tiro fixo os viños que xa coñeces. Bueno, pois falamos desas 67 anos de historia da festa do Albariño. Eu quería facer referencia tamén a algo imprescindible en toda cita de todos os galegos, como son os xoves de Codax. Contanos un poquinho, María, como están marchando ata o momento. Creo que o tempo acompañou, esta semana xa temos un poquinho máis complicado, pero contanos, non, como están marchando estes xoves de Codax, o que digo, unha cita ineludible, non? En todo... Para nós estamos moi agradecidos o público, non? Porque sempre cando presentamos a programación, sempre todo o mundo ten moitas ganas de vir, e cando lanzas as entradas á venda, que o facemos a través da páxina web para poder chegar a todo o mundo, non somente os que se podan desplazar a unha tenda determinada, senón que calqueira desde o seu dispositivo móvil, que hoxe en día todos temos acceso a internet nos nosos dispositivos, pois que podas mercar as entradas. Entón, é moi satisfactorio que, por un lado, en un minuto se esgoten todas as entradas, 400 entradas, nas que poñemos aparte un límite de que só podes comprar 4 entradas para cada concerto de cada vez que entras. Pero, por outra banda, tamén é moi frustrante, porque moitas veces ves xente que tiña moitas ganas de vir e que non ten acceso a esa entrada. Entón, bueno, un sabor agridoce, pero en definitiva, despois, cando a xente ven, que é unha pasada, porque as vistas dende a terraza, esas postas de sol que temos, con eses artistas que fan esa fusión entre a música, o viño, a gastronomía, fusión entre eles, moitas veces, como a que temos esta semana de Salvador Sobral con a Berrábade, o Nasla Xami con Cenet, este tipo de propostas, Baiuca con Kiko Veneno, que soamente ocorren na nosa terraza, é algo que te fai sentir moi orgulloso. Que tivemos xa no mes de xullo, que nos queda por ver no mes de agosto, ainda que, como xa dixemos, as entradas están esgotadas, non? Pois no mes de xullo comenzamos con Freddy Leis, que é un compostelán, é un rapaz galego que ten unha carreira impresionante a nivel nacional. Foi moi emocionante esa apertura con el. Logo estivemos a sorte de ter o gran Cenet con Nasla Xami, que sea a segunda vez Nasla que está no noso escenario. E logo tivemos a Jimmy Gypsy Band, que aí foi festa total, porque son uns rumbeiros, entre unha mestura entre rumba catalana e música cubana, que fixeron bailar a toda a terraza. Comezamos agosto coa festa do Albariño con Sonia Lebedinsky. Esta semana a fusión entre Salvador Sobral e a Berrábade. Quédanos esa grandísima data con Kiko Veneno e Baiuca, que vai ser unha fusión moi especial, porque son dous estilos completamente distintos, opostos, diríamos, e que van nos facer vibrar dunha maneira moi diferente, moi distinta, e terminaremos coa Galicia Big Band o día 22 de agosto. E logo xa vendima, non nos dá tempo a nada máis. Xa non dá tempo máis, non? Falamos dos xoves de Codas, importante para participar, por ver, por desfrutar, pero tamén con ese fin solidario que teñen, non? Todos esos xoves. Sí. Todas as entradas, a taquilla íntegra, os 15 euros por persoa, van dedicados cada xoves a unha entidade sen ánimo de lucro distinta, non? Intentamos tocar todas as diferentes causas nas que podamos poñer o noso granito de area. Entón, é moi bonito eso, que a xente que está na terraza, que está pasando un día fantástico, que está vivindo unha experiencia única, nun concerto que ao mellor é moi difícil que se volva a repetir, pois no mesmo caso está colaborando cunha causa, a loita contra o cancro, ás veces
pois a axudar a familias que teñen familiares pois con Alzheimer, con algunha outra enfermidade, pois como poden ser non enfermidades, sino síndromes como o síndrome de Asperger, ou pois en outras cousas, pois xente que está nunha situación difícil, pois como pode ser Cáritas. Fin solidario máis que importante, máis que agradecido. E falamos agora de máis actividades que teñen lugar nestas adegas, como son esas tardes do Atlántico, unhas tardes que están tendo moitísimo éxito, que son maravillosas, ademais, non? Bueno, nos sempre temos claro que o que nos fai distintos é onde estamos, que marca pois unha cultura que simplemente non é unha fala, senón tamén unha forma de vivir, unha gastronomía, unhas formas de relacionarnos co entorno. Entón, sempre que a xente ven á bodega, fuximos un pouco da mítica visita de os depósitos, as temperaturas de fermentación, ese tipo de enoturismo que creo que non é o que está buscando a xente hoxe en día. Hoxe en día o que queren é estar en contacto co produto e cos produtores, non? Entón, nas tardes do Atlántico intentamos ofertar unha experiencia na que podamos presentar os nosos viños, pero tamén con outros produtos da zona que forman parte da nosa cultura, pois como poden ser os queixos, ou como poden ser as conservas, ou como poden ser as algas, ou como poden ser produtos de proximidade. Sempre da man de productores que tamén dos que nos sentimos moi orgullosos, non? Pois como pode ser Frinsa, Albo, Portomuiños, ou a queixería de Marques de Valladares, etcétera, etcétera, e tamén da man de grandes mestres da cociña galega, non? Xente que o que traballa é con eses produtores para poder ofrecer esas receitas para sacarlle o máximo potencial os produtos, non? Pois presentamos receitas de Pepe Solla, de Iván Domínguez Donado, de Adrián Felipe do restaurante Miga, os Abastos 2.0, dicir, xente que son moi representativos da cociña de vanguarda galega, fusionando esos produtos de proximidade de grandes produtores galegos cos nosos viños. Falamos desta cita, pero os xogos de codas están esgotados, pero a xente que está interesada ao longo deste verán todavía poden disfrutar destas tardes do Atlántico. Todavía poden disfrutar, porque o grande deste que son os luns, martes, mércores e venres. Son 4 días a semana, o que facemos son 3 pases ao día, porque a experiencia o que queremos é que seña moi didáctica e moi divertida, entón son 3 viños con 3 elaboracións, entón interactuamos a través dun sumiller que é a persoa máis interesante para poder explicar e disfrutar tanto dos pratos como dos produtos como dos viños. Entón, pois son esas experiencias de 50 minutos que despois a xente pode quedarse tomando un viño e disfrutando da posta de sol na terraza. Bueno, eso, 7, 8 e 9, simplemente o que teñen que facer é chamar a bodega para reservar a súa praza. Bueno, pois quedamos con esa invitación. María, non temos tempo para máis, falaríamos longo e tendido moitas máis cousas, todos convidados a coñecer esas adegas de Martín Codas, a coñecer todas as actividades que teñen por diante. Un millón de gracias, María, por estar connosco. Imos a brindar cun viñazo, creo, non? Por suposto, con Martín Antes de Codas. brindar, damos paso ao noso grupo da semana. Eles son de Velvet Crab, quedamos coa súa música, e xa estamos de volta aquí neste verán. E agora sí, por Martín Codas, María. Por vos. Well, sometimes I go out by myself and I look across the water, and I think of all the things of what you're doing, and in my head I paint a picture. Well, since I come home, well, my body's been a mess, and I miss your ginger hair and the way you like to dress. Won't you come on over? Stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? Valerie, Valerie, Valerie. Did you have to go to
sale just to get a good lawyer. Hope you didn't catch a tan. Hope you found the right man who'll fix it for you. And are you shopping anywhere? Change the color of your hair. Are you busy? Did you have to pay that fine? You was dodging all the time, and you still dizzy. Well, since I come home, well, my body's been a mess, and I miss your ginger hair and the way you like to dress. Won't you come on over? Stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? Valerie, Valerie, Valerie. Well, sometimes I go out by myself and I look across the water, and I think of all the things of what you're doing, and in my head I paint a picture. Well, since I come home, well, my body's been a mess, and I miss your ginger hair and the way you like to dress. Won't you come on over? Stop making a fool out of me. Why don't you come on over?